A emerxencia habitacional continúa a se agravar na cidade de Vigo. A día de hoxe son menos de 300 as vivendas dispoñíveis para alugueiro residencial, concretamente 286. Isto significa que neste momento na nosa cidade xa temos 7 pisos turísticos por cada vivenda alugábel. Ademais, vemos como máis do 80% dos alugueres dispoñíveis continúan por acima dos 700 euros mensuais, con micropisos de apenas 40 metros cadrados que xa se ofertan entre os 500 e os 1100 euros. Á situación imposíbel do alugueiro engádese unha nova burbulla especulativa arredor da vivenda de compravenda, como demostra o aumento dun 15% do prezo do metro cadrado no último ano, que se sitúa xa a décimas do prezo tope histórico atinxido no ano 2010. E todo nunha cidade na que xa son preto de 10.000 as familias rexistradas como demandantes de vivenda protexida e na que existen máis de 22.000 vivendas baleiras. Diante desta situación, desde o Bloque Nacionalista Galego, temos que seguir a exixir políticas reais e avances concretos. O gravísimo problema da vivenda en Vigo non se resolve con anuncios, con fotos e titulares da Xunta do Partido Popular sobre as mesmas vivendas do Plan Parcial de Navia, das que apenas 400 están nalgunha fase de desenvolvemento. Tampouco se resolve con promesas reiteradas por parte do Goberno municipal de Abel Caballero, que continúa sen ter constituída a empresa municipal de vivenda anunciada hai máis de 300 días. Por iso, o BNG urxe ao Goberno municipal a acelerar o proxecto de 200 vivendas protexidas de promoción pública na contorna de Santa Cristina en Lavadores. Un proxecto que, malia ser anunciado en outubro de 2024, apenas rexistrou avances, ficando aínda pendente do proxecto de urbanización do ámbito e da creación da empresa municipal de vivenda a que, segundo anunciou o alcalde, se lle vai encomendar a súa construcción. Para que as 200 vivendas de Santa Cristina poidan comezar a construírse, é necesario trasladar o Parque Central de Servizos do Concello que hoxe ocupa esa parcela. Para iso, o Concello xa comprou outro terreo en Severino Cobas, polo que demandamos da Concellería de Fomento que poña en marcha de inmediato ese traslado para non demorar aínda máis esas vivendas protexidas que suporían un importante alivio nun mercado que continúa a expulsar a millares de familias e de mozas e mozos por causa dos prezos imposíbeis da vivenda en Vigo. As viguesas e os vigueses precisan e merecen vivenda accesíbel agora e por iso non podemos aceptar máis demoras.